O Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro caeu no seu debut na terceira federación. O Friol superou as do Barbanza por 1-5, que xa pensan na segunda xornada para puntuar na súa estrea na categoría. Temporada de novas experiencias para a Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro. Esta fin de semana o conxunto debutou na terceira federación feminina, un fito histórico para o equipo que non arrancou da forma desexada, xa que as boirenses non puideron facer nada ante un Friol superior que amargou o estreo do Boiro ante a súa afección en Vista Alegre. As visitantes tomaron o mando do encontro dentro a subío inicial e fixéronse coa posesión. O seu dominio traduciuse en goles. O Friol abriu a lata no 24 e en menos de 15 minutos as boirenses ían 0-4 por debaixo no marcador, logo de que as visitantes perforaran a portería do Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro no 24, no 27, no 29 e no 37 dendo punto de penalti. Co 0-4 consumíronse os primeiros 45 minutos e Miguel Ángel Ramos moveu o banco para buscar a reacción das súas. O descanso sentou ben as boirenses que melloraron o seu xogo. As boas sensación traducironse no tanto de Antía González, que marcou no 54 o primeiro gol do Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro na terceira federación. As locais non se renderon e querían acurtar distancias, pero a mala sorte tamén xoga e Nerea Lago marcou en propia, 1-5 que se podía ver reflectido no marcador de Vista Alegre. Dura derrota do Boiro no seu debut histórico na terceira federación. O equipo xa pensa só no seu seguinte duelo no que se medirá ao Orzán. O choque entre os dous equipos desenvolverase o domingo ás 12:15 da mañá no Torre número 2.